A venda de coches está a deixar cifras destacadas no Barbanza. O vehículo eléctrico ten cada vez máis saída grazas ao incremento dos puntos de recarga e tamén a maior capacidade de autonomía. O mercado automobilístico está a pasar por un bon momento. O sector está a registrar un elevado número de vendas non só de vehículos de ocasión, xa que nos últimos tempos está a haber un aumento da comercialización de coches novos. Plazos normales, temos bastante stock, os plazos poden ser de 2-3 meses, pero non para nada con anos anteriores, cando tiñamos as problemáticas de crisis de microchips ou outro tipo de crisis. Un ritmo de vendas moi elevado que está a significar Estamos recuperando os niveles de prepandemia, as cifras ano tras ano van incrementándose, tanto no mercado novo como de ocasión. É imprescindible a dinamización do mercado, porque, claro, nós tuvemos agora, por exemplo, na Comunidade Gallega o Plan Renova, autonómico, agora temos o Plan Estatal dos eléctricos, todo eso evidentemente axuda á recuperación. o coche eléctrico está a gañar terreo no mercado e unha das razóns é o incremento da autonomía das baterías. Isto é unha tecnoloxía que vai evolucionando moitísimo, cando hai uns anos estamos falando de autonomías de 200 km, hoxe falamos de autonomías de 400, 600 e 700 na maioría dos casos. Entonces, todo isto, as cargas tamén son máis rápidas, non necesita tanto tempo para cargar, entonces todo isto fai que o coche sexa máis práctico e a xente anímase máis. E tamén por haber máis puntos de recarga na zona. Unha cousa vai ligada a outra, sempre é pescadilla que se morde a cola, non? Canto máis facilidades ten o cliente, canto máis postos de recarga hai, pois máis fácil é a utilización do coche eléctrico e a xente máis anima. Todo parece indicar que este tipo de vehículos están convencendo os condutores xa que cada vez son máis buscados nos concesionarios.